Moitos aproveitaron tamén esta ponte festiva e os días de descanso para poñer en familia a decoración do Nadal. E hai para todos os gustos. Hai quen prefire un estilo máis recargado e rechamante e outros que buscan a armonía e a elegancia. En moitos fogares xa abriron as caixas onde gardan os adornos propios destas datas e aproveitan esta ponte festiva para decorar a casa e dar oficialmente a benvida ao Nadal. Aproveitamos xusto esta ponte para poñer a árbore, poñemos o Belén e é como unha tradición familiar, pero desde que temos os nenos, pois con máis razón están con moita ilusión e participamos todos. Nos gusta decorar la casa, entonces sí ampliamos, vamos comprando cositas todos los años así especiales. Tenemos un árbol, tenemos un Belén, tenemos un pueblo de Navidad, un pueblo navideño. A maioría aproveita tamén para mercar novos ornamentos nadaleiros, iluminacións, árbores e a tradicional flor de Pascua. Pois o que se vende máis ben agora en Navidades é a ponsetia roja, en que hai rosas tamén, e blancas, pero a roja é a que triunfa. Non esquecendo a decoración tradicional, as tendencias pasan este ano por incorporar unha explosión de luces e cores que van máis aló do vermello, o verde, os dourados e prateados. O que máis é a Navidad tradicional, a roja, a de sempre. Hai platas, hai dorados, que tamén se vende ben o dorado, e agora veñen os rosas, veñen os lilas, veñen os azules, son colores que tamén veñen bastante. Ayer hubo moita xente, hai quen gasta pois 500 como hai quen gasta 2.000 e pico de euros. Hai quen prefire un estilo máis recargado e rechamante e outros buscan armonía, o sinxelo e un estilo máis elegante. O importante é que a decoración contribúa a traer máis ledicia e ilusión a estas festas.